Canto a esta última resolución xudicial relativa ao conde de Fenosa, desde o BNG exiximos que se tomen todas as medidas necesarias para que os verdadeiros responsables da desfeita do conde de Fenosa, que entendemos que foron o goberno de Francisco Vázquez e a empresa Fadesa, pois asuman a súa responsabilidade. Nos lembramos que levamos advertindo desde 2011 que esta situación se podía chegar a dar, e que realmente a estrategia do Partido Popular, a estrategia xudicial, pois ao final estivo encaminhada única e exclusivamente a adiar o máximo posible unha sentenza destas características sen actuar realmente contra os verdadeiros culpables e responsables dos feitos. Para nós sería escandaloso e irracional que as coruñesas e os coruñeses tivésemos que pagar dos nosos propios petos as ilegalidades cometidas por Fadesa durante o goberno de Paco Vázquez, entendendo ao noso xuízo que o Concello da Coruña non ten responsabilidade patrimonial, con independencia das responsabilidades políticas e persoais que se pudesen derivar daqueles que informaron e outorgaron unha licencia que era notoriamente contraria á normativa urbanística naquela altura, e da responsabilidade da promotora, por suposto, que sabía e coñecía perfectamente que o proxectado era contrario ao pexón que estaba en vigor naquela altura.